Sin embargo, a colaboración entre as universidades e a Xunta permitiu anticipar medidas que fan posible que o curso se inicie con garantías. Lembremos que se aprobaron e publicaron con antelación plans de contingencia que contemplan tres escenarios para as distintas situacións sanitarias. Contamos igualmente con plans de prevención sanitaria axustados a cada centro universitario. No mes de abril establecéronse os requisitos para a docencia non presencial, de maneira que non supoña unha merma notable da calidade. Así mesmo se fixaron os cambios na guía docente de cada materia de grau ou máster. Concordo, pois, co reitor, de que as cousas se fixeron ben. Sabemos que manter unhos estándares axeitados exixe recursos, e por elo a Xunta vai a transferir os 3 millóns de euros aos que se refería ao reitor para facer fronte aos gastos extraordinarios deste inicio de curso. E non teño a máis mínima dúbida de que as nosas universidades volverán a dar exemplo, unha vez máis, de que a volta ás aulas e o curso 2021, un dos máis complexos da historia recente, se realizará de xeito no que nos sintamos satisfeitos, entre outras cousas, polo deber cumprido. Todo iso forma parte do capítulo excepcional. Hai outro que non por formar parte da normalidade debe ser esquecido nunha cerimonia como a que estamos a celebrar. A política é unha suma de palabras e, sobre todo, de feitos. As xustas louvanzas, o papel motriz das universidades galegas, estarán acompañadas dun plan de financiamento universitario 2022-2026 que estamos negociando xa e que fixarán os obxectivos básicos en docencia, en investigación e en transferencia de coñecementos.